o que permitirá que a ordenación desta zona se poida facer máis áxil. e eh, esta delegación se fai en base a tres certezas. En primeiro lugar, a, ter a certeza local foi solicitada formalmente polo Concello de Compostela, que entende que deste xeito se axilixan os trámites de forma considerable. Hasta este momento, como saben, era a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural a encargada única de dar esas licencias. En segundo lugar, é unha certeza xurídica. Tanto a Lei de Patrimonio Español de 1975 como a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia de 1995 xa outorgan a competencia o Concello no casco histórico sen precisar dunha previa resolución favorable da xunta.